Eu recoñézome que sempre compuxen e é aí onde está o meu pequeno diamante na composición, é o que me mantén a min, supoño que algo sana. Eu penso que onde nós nos debatemos con eficacia e onde somos productivos é na contradición, non na coherencia. Mirade que sitio bonito vos trouxen. Hai unha mesiña preparada con augas. Benvidos á terraza de Sada. E lo outra vez. Esperaba atopala máis podre. Isto está precioso. Un sitio chulo para falar, verdade? Sí. Sí, dase a conversa aquí, dase soa. Eu sempre fui moito do Art Nouveau. De Art Nouveau, verdade? Home, un edificio modernista, creo que de principios do século XX, que se lle ven así o estilo, aqueles felices anos 20. Uxía Pedreira, Kiko Cadaval, benvidos a Referentes, como estades? Hola, encantada. Encantados. Bueno, para nós é un placer tervos aquí, tiñamos ganas de xuntarvos os dous, vos si vos coñecedes, non sodes dous descoñecidos que vos estades presentando hoxe, e iso adoita dar moita fluidez na charla. Sabedes que aquí o que queremos é que faledes entre vos e coñecer un pouco esa persoa que hai detrás do personaxe, se pode decir, da persoa coñecida, do voso traballo máis público. Entón, investigando na vosa infancia, os dous tendes en común mulleres moi bravas que vos influíron para ser quen hoxe sodes. Pois non... Non caes? Non sabía nada, non? De quen falas? Contanos. Fala da túa avoa. Ai, a miña avó... Fala da túa Ramona. nai. Miña nai non era brava, era sosegada. Bueno, pero levaba unha taberna. Supoño que Sí. carácter tiña. Sí, ela tiña unhas capacidades de unha intelixencia social e emocional que lle permitía controlar aquilo sin bravura ninguna. En cambio, a túa avoa? Miña avoa era un pouco máis... claro, eu pilleina de avoa. É distinto cando estás na función de avoa que na función de nai. E como avoa, pois foi un verdadeiro romance. Eu, a verdade, sempre notei unhas relacións moi fluidas con miña avoa, dormíamos xuntos. Ela intentaba influenciarme ideolóxicamente, que é o que fan as avoas. Queríame meter no cristianismo. Ela facía unha práctica do cristianismo un pouco pagana e tal, pero ainda así non me convenceu. Non foi un éxito. Non triunfou con eso. E era así, era un carácter forte, pero coñecíamolo máis ben maltratando clientes e máis nas evocacións de miña nai, da infancia de miña nai, de ter daquela nai tan forte. Un día dixémoslle: "Usted era unha tirana, miña avó", e ela disgustouse moito, porque entendeu que era unha tirada, que lle dixéramos: "Usted é unha tirada". E as túas mulleres? Pois mira, é que tamén é curioso que hoxe falemos desto porque para min é algo moi recente este tema. Tan recente que levo 3 días ou 4 falando con miña nai da árbore genealóxica dela, non? E aínda o outro día entereime que a súa avoa era Sabela de Miranda, que xa sona potente, Sabela de Miranda, e que tiña nunha aldea pois un ultramarinos en frente da casa do notario, e ali daban tortilla con chorizo e torrezmos, e levantou a vida ela sola cos fillos. E logo miña avoa María, que é a mãe de miña nai, tamén outra así emprendedora, e miña nai tamén. Entón, falamos disto porque tamén me toca un pouco a min ese carácter de... Sí, estaba pensando de onde sairía, sí. Sí, pero é algo que é desta semana, esta conversación, por eso me impactou a min agora. E non sabía da existencia de Sabela de Miranda, por exemplo. E por que empezaste a falar diso? Por que empezamos a falar diso? Bufa, aí sudo. Porque miña nai é unha tipa que está dirixíndose con luminosidade como pode hacia a morte. Entón, está recuperando a memoria desas súas mulleres, non?
E tamén porque arrepíntese moito de unha situación, ela quere estudiar. É unha tipalista. Quería estudiar, non lle deixaron estudiar porque era a pequena e querían que estudiara o home. Entón, eso ahora mismo lle está como que está minando, non? Ou está curándose aí nese pensamento, non? Son contas pendentes, esas. Sí, estamos en contas pendentes na casa, sí. E que emprendedorismo era o da túa nai? Pois levaba a horta, levaba a casa dos cuidados do meu avó Marful. Marful? O meu avó Marful, que morreu de cirrosis. E levaba, bueno, pois a miña educación, sí, levaba un pouco todo, non? Ainda leva. E tamén dorme coa miña filla. Mira tú, agora é como a ti, como a túa situación. Aquela avoa que non triunfou no proselitismo cristián contigo, sí inculcou en ti un gran amor polas historias e polos contos, non? Claro, no? Eu penso que ela, como proselitista, é unha triunfadora. Todo o que ela decía quedoume grabado e certas relacións dela co máxico resulta moi importante, aínda que despois eu habitei nun clima felizmente laico, pois tamén me cadrou o final do nacionalcatolicismo, non? Que agora volta, pero con Franco estaba agonizando todo ese dominio anacrónico dos curas sobre a vida dos demais e o dominio dos curas basábase non tiña como dicir un pasaporte espiritual, había unha espiritualidade, entón gracias a eso mandaban no material. E esa relación pervertida estabase acabando, entón eu relacioneime co espiritual por miña avoa. Puden saltear os curas. E entón toda a relación ca terra, a relación ca terra, ca agua, que acabamos de sair do San Xoán, e todo eso tíveno dentro das súas historias. Eso pasa moitas veces, querenche convencer dunha cousa ou inculcar unha cousa, estanche inculcando outra moito máis verdade e máis valiosa. Sin querer. Sin querer, pois está tan naturalizado que aprendías así. Entón, o que era a religión oficial non debía contalo moi ben. Despois, faltaba narrativo, faltaba relato, que din agora, non? Como a miña casa era unha taberna, pois había algúns clientes que tamén influíron na miña educación. Algúns negativamente. Un cura que quedou cego facíame todas as traduccións de latín. Entón eu non aprendín nada. E agora teño moita pena. Encantaríame ler a Virxilio en original. Pois eu... E foi culpa do cura, O primeiro diñeiro que ganei coa música foi na igrexa, cantando na igrexa da parroquia. E o cura, como viu así moitas posibilidades de que o mellor aumentaba o aforo, non? O aforo, pois dirixiume a facer un coro. E o aforo aumentou, non? Mas, como nesa época caeu nas miñas mans un libro de Irimia, non? Os cristiáns galegos chamábanse. Claro, entón Irimia tiña un libro de cancións en galego para a igrexa, non? E aí nacía así tamén a miña parte nacionalista. Digo, vou probar a meter estas cancións a ver que pasa, non? Que ano era isto? Pois o mellor eu tiña, non sei, 13 anos. Teño 51, non sei. E provei e non pasou nada. O tipo, ni mu, don Victoriano, en plan, fai o que queiras, que aquí a igrexa sigue tendo xente, non? Sí, curiosa. E ti, antes diso, pensaras en ser cantora? Ou puido ser ese cura o que te levara por unha vocación descoñecida para ti? No, eu sempre pensei en... Más que en cantar... O de cantar ben por vía de miña nai, porque miña nai canta moi ben e entonces ela inconscientemente, mentras facíamos a cama ou calquer cousa desde pequena, xa me direccionaba ao que é un pouco a expresión do canto, as dinámicas, non? Porque ela falaba co seu coñecemento e coa súa intuición do mundo do cantar, non? Mas eu recoñézome que sempre compuxen e é aí donde está o meu
pequeno diamante na composición, é o que me mantén a min, supoño que algo sana, non sei. Como foi iso de vou montar a miña propia compañía de teatro? Foi unha cousa que pasaba por diante e subinme. Quer dizer, foron toda unha serie de oportunidades. Eu fixera algo de teatro, estaba me aburrindo na carreira, que é a miña verdadeira vocación, porque tamén pasa que ti comenzas a estudar unha cousa e despois descubres que non é a túa vocación, entón pasome ao teatro. Pero realmente, desde aquela levo contando historias sin parar. No teatro, por escrito, pois na arte esta de contar contos. E eu o que quería estudar era historia, entón, seguramente, a min aquelo que che ensinaban na facultade non me parecía convincente. Pero realmente eu iba ben orientado. Eu dirixinme aos estudos que debía ter. Entón, eu fixera teatro, así nos anos 80, lembrome chegar á facultade e había un papel que decía o grupo Antroido vai facer probas para buscar actores. E eu dixen, os Antroidos son boísimos, eu non podo aspirar a eso, non? E, bueno, aquí podíamos derivar contando como foron aquelas probas do grupo Antroido con Roberto Vidal Bolaño e Laura Ponte, pero non importa porque non foi aí. Eu continuei estudando e despois chamaronme e despois participei no segundo espectáculo do Centro Dramático Galego. Aí eu xa tiven o complexo do suplantador, non, do impostor. Dixen, eu xa vin aos actores vos traballando e non fan isto que fago eu. Entón, despois sí que houve facer a propia compañía, era casi a única posibilidade que tiñas de facer as cousas. Supoño que o que fixeches ti tamén, voume poñer a cantar ou a tocar ou a facer música e xunto xente. E nós xuntamos xente, houve esa afinidade, atopamos a Xoán Cejudo, atravesado sobre un Torres 5 e falándonos de teatro, entón nos dixemos, hostia, este está falando de maneira que eu entendo. Non decía expresionismo, simbolismo, realismo, non, falaba de teatro, da cousa, do que é. Para ti foi así? Atopar, de repente, nun entorno no que en Secadra non contabas, xente afín, montar un conservatorio de música folk, ser profesora de canto, de pandeireta, querer transmitir todo o que levabas dentro? Non sei, quizás vin pasar os barcos e me fun subindo tamén. Porque aos 25 gravei con Chouteira e eu conhecín os de Chouteira no Tarasca, nunha noite loca e longa. E aí, pois, dixeron, vais a Serredondela e ensayamos. Bueno, pois vamos probar. E unha cousa me levou a outra. Estaba Olga Nogueira? No, ainda non estaba Olga. Olga entrou... Quen era, lo? Era Pili Araujo, que ahora está en Inglaterra e que logo traballou con nos na Central. Entón, un pouco eso, un pouco a aventura. Eu creo que cando me centrei máis foi con Marful. Sí, con Marful, porque aí vin que quería facer esa música. Chouteira veume así como, vamos a ver que pasa no sur. A ver que hai ala despois do Tarasca. Aí abaixo. Que pensaba tú, nai, do mito de Edipo? Bueno, conto. O espectáculo son as opinións de miña nai sobre o mito de Edipo, que é o singular, o que, se non lees a Sófocles, lees a todos os fantasmas que escribiron sobre o tema, desde Freud a quen lle tocou, ou ves o Hamlet, que é o mesmo que Edipo, pero co calzoncillo do outro lado, sacan o calzoncillo de Edipo, e poñenche que ainda ten un uso. Entón, eso non é o singular do meu complexo de Edipo. O singular é como miña nai, o que conto é como miña nai, que é unha muller sin formación académica, reacciona ante a presencia dun mito fundamental e, de alguna maneira, prodúcese un fenómeno extraordinario. Eu conto ese fenómeno extraordinario, que é como que a todo o mundo lle gusta o caviar, aínda que de vez en cando teña que comer repolo con patacas.
Pero a cousa boa, non que moitas veces fala será arte elitista, o que faz non será demasiado elitista, non, a xente ten un ingreso mínimo vital para ir comer á cociña económica, pero todo o mundo lle metería un polvo con ameixas en calquera momento. Todos queremos comer fora da casa algún momento. Claro. Ti ahora non que estás moi caseira, pero sabes, entendes o concepto. Sí. Home, a min tamén a cociña me gusta misturar. Entón, supoño que será a mesma historia nos xéneros musicais, mas xa fai bastante tempo que para min é todo isto unha panxea, que é unha panxea, e así é todo. Como vos alimenta o voso público? Como recibes? A min, teño que vai soar así un pouquiño de xeitosiño, tal, pero a min moitísimo. Por eso de que ela canta. Descubriuse que hai notas, que iso é objetivo. Que se ti podes saber se estás na nota ou non. A arte de contar é máis imprecisa, non sabes onde acaba, está tan relacionado co vital que non sabes onde empeza a arte, que é o que che separa da cotidianeidade, non? Que é unha cousa que se traballa sempre. Isto é o de todos os días ou é outra cousa? Entón, ti últimamente tamén estás como volvendo a alguén que as voces básicas, non? Alguén que canta nun momento ou que segue un ritmo ou que está na infancia e emite os seus primeiros sons e explora acústicamente o seu entorno, que é como se fose unha exploración andando, é o mesmo. Entón, están cantando e contando é o mesmo. Claro, eu agora co público neste ano, que non ten nada que ver co ano pasado, pois estou como nun fío eléctrico, é dicir, eu boto unha enerxía en sinto, si os vexo, porque hai veces que non os ves, pero cando os podes ver, sinto quen está conectado, quen entende, quen non entende, quen lle importa 3 pimentos, quen non... E entón eso para min é un feedback de un espello brutal, de quen son, non? Entón aí síntome, gástome máis, porque estou pendente dun público que son eu, porque eu os vexo, son público deles. Estou aí, en que eu son público deles. Sí. E gasto unha enerxía diferente e tamén recibo uns agasallos diferentes a todo o anterior. Digamos que é casi máis espiritual, é casi máis procesión, non sei, todo eso, non? Altar, todo eso. É que o que fala da arte viva, de estar co público aí, quero dicir, eso é a base do que facemos, o que estás facendo nese momento, é como te vinculas. Eu, por exemplo, eu necesito que me miren, porque é a forma máis obvia de demostrar que están contigo. Porque ti o que estás contando é mandando unha fábrica de imaxes. Toma, mira, toma película, toma. E entón, se alguén mira para ti, está che dicindo estou, ou acabas de conseguilo, porque hai unha respiración. Ás veces pasa ya todo o público que se suspende nunha respiración. Eso pasa ás veces, non tens por que exixilo sempre. Non tens por que dicir, que merda de público que non respira unánimemente. Claro, que a mí o que me está pasando é que, se non nos vexo, eu síntome máis títer. Entonces é por iso, non, Kiko? E non, como diste, hai xente que sospeita que non levo o texto aprendido porque son un lacazán, pero en realidade o que quero é observar o que me devolven. Non, porque eu non vendo texto aprendido, non é a miña mercadoría. Eu levo outra cousa. O que levo é unha colección de imaxes transformadas en palabras que teñen que chegar no bo estado suficiente para que vexan. A verdade é que eu ese oficio atopeime con el sin saber que era un oficio, que era unha pregunta teua de hai bastante tempo. Eu lembrome de momentos que foi o de... Estábamos vendo a Alejandro Tosati, un artista costarricense que casualmente viñera a dar un cursillo de teatro sin texto.
andaba de turné por Europa, o Libre Teatro Libre, que se chamaba a súa compañía así insistentemente, o Libre Teatro Libre, e era na NASA un taller, e entón ao final de propina dixo vamos contar uns contos da miña terra. E xuntámonos xente, pois, os habituais da NASA, alguén do curso, e estaba el contando maravillosamente, por certo, e venme Vítor Mosqueira, fixeme así ca perna, porque ele estaba aquí de pé, e tocoume aquí ca perna. E dixo, ese tío está facendo o que faz ti despois de comer. E foi a primeira vez que alguén me traduciu o que era o acto cotidiano da sobremesa e de empezar a contar cousas, que eu lembrome que Vítor sempre dicía eso dá un guión boísimo. Entón estábamos aínda en convertelo en televisión, convertelo en teatro, pero de repente alguén o consideraba arte final. Chegou Alejandro Tosati, había moita xente facendo, pero foi esa experiencia de ese tío está facendo o que fas ti despois de comer. Pois que é importante esa mirada, porque eu creo que artísticamente, sin neste caso, un Víctor ou calquera que te faga eso, pois un cuadro, un solo, non pode. Como foron estes 7 anos afastados dos palcos? E como foi agora o retorno? 7 anos, pois foi unha entrada noutro mundo. A ver, se te metes na diversidade funcional, se entras nese planeta, pois estás noutro planeta. Para todo. Desde a escuita a min cambioume a escuita porque Lúa a miña filla ten outra escuita. Cambioume tamén a temática da arte e a saúde, non? A consciencia da arte como saúde e, sobre todo, o movimento consciente que levamos todos, e todas como podemos. E cambioume absolutamente todo. A visión da aldea, a visión da vida. Entón, pois, eso funo moldeando para chegar a facer outro disco de outra maneira, claro, e para eu atreverme a estar máis sola no palco de outra maneira. Pero gracias a entrar de cheo non só na diversidade funcional dela, sino dos seus compañeiros, do seu colegio e dese mundo, que é un mundo grande, cos seus pais, os profesionais e tal, non? É que neste traballo a túa voz é protagonista, ten unha forza e unha fortaleza que se cara non viramos ata agora, non sei se ti o percibes así. Bueno, porque a produción musical a levei eu, non a levaron 4 tíos. Levou a un tío que é o meu compañero que se chama Pierre e que sabe perfectamente o que quería, e isto no mundo da música é así. Quen fai a produción musical te levanta a voz, te la baja. Así de transparente. E eu quería facer un disco sola, máis claro, máis onde a palabra fose o tótem total e a pronunciación da palabra. E aí estou, que lle decía antes a Kiko, ¿no? Aí estou en como pronunciar as palabras, ¿no? Para mí me parece que podo estar aí hasta que morra. Na pronunciación, na prosodia, ¿no? Que non ten fin, eso. Non ten fin. É unha caixa sen fin. Sí. Trouxestes cousas bonitas, non? Ou cousas significativas para vos, creo. A miña bonita non é. Vai ser bonita pola historia que ten, estou segura. Que nos trouxeches? Pois trouxen... Pensei no moito, en que ia a traer. E ti sabes que a propia mirada transforma o obxecto. E se che din, tens que traer algo importante, iso transforma a túa búsqueda e o que entendes. Entón, vas buscar algo que teña anos, que teña vida. Vas procurar algo que herdastes de túa nai ou de túa avoa. Ou a caixiña que teu pai fixo para a túa nai. Antes de ti... E esas caralladas todas. Pero a min eso pareceme que é responder a un tópico. De decir, traio os meus tesouros familiares a miña mochila. Isto todo non é meu. Isto que traio aquí é un pano sintético dun tecido
poliéster 100%, que está... Made in China ou... Supoño que sí, que é feito na China. Isto pertence á grande industria mundial. Pero, bueno, está penetrada polo occidental, que eso xa empeza... Yuambo, nin xo di. Dixe que podes pasar a ferro. Entón, isto é mercromina, unha mancha de mercromina. En serio? Sí. Pois quedoulle... Pensei que era así, pensei que estaba Quedoulle pensado total, para ser así. Bueno, pois sí, en ese sentido converteuse en bonito gracias a ti, Sí. Marga. Pois, Hai algo como polinésico aquí, non hai unha illa que nunca penetraron os brancos. E aí, bla, bla, bla. Entón, isto, ao final decidíme por el por varias razóns. Unha, porque a tiña a man, que eso é un motor de busca como outro calquera. É un condicionante básico. Pasoume tal cual a min. Podía ser tamén, vou buscar... Teño a man. Vou ir ao baú das lembranzas. Sí. Entón, isto é un obxecto teatral, porque o que é materialmente xa o sabemos, é un fármaco manchando un tecido innobre completamente fruto do postcapitalismo. Entón, os meus compañeiros, Evaristo Calvo e Vítor Mosqueira, e máis eu, ensaiábamos unha cousa que estábamos, como decía miña nai e miña avoa, sacando a da cueira, que é unha expresión que non sei se coñecedes, No, pero a cueira é o que se chama fraldra tamén, que é, bueno, que se lle pon ás crianzas para que se caguen. O cueiro. O cueiro. Claro. E entón, cando unha crianza dicía algo inxeñoso que non podía ser aprendido, que ninguén lle ensinara, dicíalle, sacouno da cueira, que quer decir que o espírito falou pola súa boca, non? que lle brotou espontaneamente. Brotou espontaneamente. De onde sacou esta frase o meniño? Da cueira. Da cueira. Bueno. Entón, nós estábamos sacando da cueira un espectáculo que se acabou chamando Shakespeare para ignorantes. E facíamos unha cousa que acabou resultando moi interesante para todo o mundo, para o povo, para o precariato, os apóstolos do ágrafo, que son os adolescentes que declaran pola súa honra que nunca leerán, nin chuparán cousa cultural, e nós encontrámonos con todos eses. Pero tamén nos encontramos co Festival de Teatro Clásico de Almagro, atopámonos co Museo de Arte Contemporáneo de Pamplona e atopámonos con os frikis da non sei que shakespeariana de España, que a todos lle parecía que nós facíamos grandes revelacións aí. E nós o único que fixéramos foi sacar da cueira unha serie de cousas, coller unhas escenas de Shakespeare, e había un momento en que os actores que tiñan mal preparado o seu asunto agredían accidentalmente o erudito, interpretado por min. Eu era un erudito sobre Shakespeare e había un momento que pasaba o necesario, que alguén lle tiña que partir o nariz a ese tipo que non paraba de falar de Shakespeare sin saber o que era. Entón, dábanme e eu facía así. Entón, a seguinte parte presentaba así, perdía completamente a nobreza. Entón, eu levaba facendo 4 ensaios así, non sei que, non sei canto. Entón, chega Vítor, colle un trapo, colle mercromina e fai pras, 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 toma. Xo tes. Despois, para a estrea, xa conseguiremos algo bo. E nunca chegou nada bo. Nunca se produciu. E isto é o teatro. Isto é un obxecto que con dúas ignobilidades convértese nunha cousa que só pasa no escenario. Que a xente xa sabe que é un pano manchado, que eu non estou sangrando polo nariz, pero a xente, o público, admite que o feito acaba de acontecer. Entón, entrase no espírito do teatro e faise con estas cousas. Por si alguén di que faise con un señor dando a chapa durante 3 horas sobre a verdadeira dramaturxia de Molière, non. O teatro faise así, e fixo Vítor Mosqueira. Irá ao Museo Mosqueira de Corme no seu momento. Se non, regalábacho. Pois sí, porque realmente sí me parece bonito. Ainda sin saber a historia que o acompañaba, pero xa che dixen que o iba a facer ainda máis bonito. E ti que nos traes, Uxía? Pois eu tamén, seguindo a línea, foi o
algo próximo e rápido. Canto vos agradezo o tempo que invertistes nos referentes, de verdade, estou abrumada, É que non tiña tempo. Entón, levo desde o xoves pasado, isto é do xoves pasado. Desde o xoves pasado levo con este chisme posto. Cando baixei do concerto do Día da Música do Turuxo en Bueu, a semana pasada, pois eu vía que ali había unha persoa do público, seguindo con esta línea, que nin que estuvera vivindo comigo. Digo, pero como me mira esta muller? Eu aí va cantando, digo, pero como me mira esta tipa? Seremos colegas dentro de 10 minutos. Entón, cando baixei, pois había xente para comprar un disco físico, que eso xa parece parece algo extraordinario, ¿no? Que alguén queira comprar un disco físico. Eso indica un pouco a media de idade do público tamén. Sí, pois mira, a media de idade era de, eu creo, que de 30 pa diante. Chavalada. Sí. Pa diante. Entón, alguén, unha tipa, sacou, no? Do pescozo, colleu, no? Puxo na man, dixo malí unhas palabras que me deixou así como cruzada, pero desde que o puxen esa noite, desde que o puxen, como que eu pasaron unha serie de cousas estes días na miña vida que me dá a impresión de que ten moito que ver con este colar, que é un mala indio, que é un rosario, como un rosario indio. E como unha das cousas que máis me axudou a estes 7 anos, bueno, foi facer yoga para intentar estar máis forte e máis equilibrada. Pois nada, Que casualidade. Sí, é que, sí, a miña vida é un pouco dura e extrema en moitos niveles, pero sempre me pasan este tipo de cousas que me axudan así, tipo anxos, non? Sí. E ti, Kiko, tes algunha relación así coa espiritualidade? Eu teño unha moi constante que é ir en contra. Que é un tipo de fidelidade, quero dicirse. Eu leía a un crítico de cine, sempre, non vou dicir o nome, pero para min era moi fiable, porque nunca me decepcionaba. Se ele dicía que era unha obra maestra, eu xa non iba porque sabía que non me iba a gustar. E se ele atopaba defectos, eu iba porque sabía que me ia a gustar. Ese tipo era un crítico bo, porque a min orientábame moi ben. Eu sabía que me gustaba o contrario que a él. Ok. E entón eu que a espiritualidade son un pouco así. Recoñezo o seu camiño, admírame a xente que ten unha relación fluida coas súas experiencias, pero eu contraríoa, tal vez porque pois ese trauma infantil onde ou viví unha espiritualidade moi boa, moi carnosa, moi de comer unha mazán. Eu, nestes días, o que máis me lembro é da man de miña avó con un puñado de cereixas. Sempre que chega o tempo das cereixas, digo eu como se atreven a cobrar 9 euros polo que miña avó me poñía diante dos fuciños que me informaba de que chegara o verán. E iso eu sei que é espiritual. Eu creo, a min cando me dixeron que me tocaba con Kiko Cadaval, eu no meu plan cerebral dixen conexión, porque eu viví unha época en Cuba con Kiko moi friki. Moi breve. Moi breve, pero moi friki. Dixen, canto tempo fai que non vexo a Kiko Cadaval, logo vin unha vez nunha rúa en Coruña e nada máis. Entón, que me tocara, forma parte pois desta maneira de funcionar miña. Non, bueno, miña, digo miño, pero non. Entón, eu estou aí, estou sempre aí. Sí, bueno, e Bueno, que coa antena. E que adquire sentido cando se Para mí ten materializan, sentido, e é sí, así. sí. Pero eu penso que o espiritual, se non estivese tan maltratado, se non houvese tantos libros para resolver os teus problemas espirituais, se non existisen subprodutos como Paulo Coelho e esas cousas, a xente, unha característica do espiritual é estar aí, non é falar deso. E eu penso que
hai moitas experiencias e o feito meu de comunicarme co público como narrador, non falamos nada como teatreiro, pero bueno, está aquí un resumen do que é a historia do teatro, chega ben. Pero a parte como narrador, que ti atribuíasme relacionar o tradicional con cousas moi modernas, realmente eu o que creo é que fun moi, parece mentira, pero fun moi sincero contando. Incluso dando voltas, intentando contar o contrario. Eso está claro. Eu estou sempre con unha comunidade e eu creo que a arte viva é a importancia que ten espiritual porque a xente vai xunta, se reúnese. E despois ti dicías o que lle debíamos ao público, aparte desas miradas, incluso o mal espectador pode ser moi positivo porque che cambia a enerxía, pero a min a xente veume contar contos ao final. Eu creo que é peor o de Uxía porque lle irán cantar na hora, non sei que, esta cantaba... miña avó sempre cantaba unha pandereta, cantaba de donde viene la chica del 17, ela ten que aturar ¿De eso. dónde sacas pa tanto como ella gastar? ¿No? Sí. Entón, a mí o que pasa é que me contan cousas e calquera cousa pequena pode ser un tesouro. Claro. Ben, todos os referentes, cando pasan por aquí, deixan unha pregunta para os seguintes convidados do programa sen saber quen van ser. Son preguntas ao aire que lle susciten curiosidade para que poida contestar calquera. Na anterior edición estiveron Oliver Laxe e María Reimóndez. E o que vos preguntaron foi: no caso de María Reimóndez, A min, como xa quedou patente, interésame moito as cuestións colectivas, entón gustaríame preguntarlles ás seguintes persoas que acompañen estes referentes que nos conten, como tamén me gustan as historias, que nos conten algunha experiencia que tivesen na colectividade e que experimentasen como algo transformador, algo que fixesen con outras persoas e que sentisen nese momento pois, que transformaron algo tanto delas mesmas como ou do seu exterior, non? Do mundo que nos rodea. Pois eu acórreseme nestes anos que vivo aí no occidente asturiano, fixemos entre galegos e asturianos unha asociación que se chama a Tribu da Travesía, pois para que o río Eo, que en vez de ser fronteira, pois sexa un pouco abrazo, non? E entón cantamos, reunións e cousas que tiveran que ver e necesidades culturais que víamos e aínda que empezamos moi pouca xente, pois agora somos sobre 40 ou 50 persoas que están de maneira diferente pois traballando na percusión, nos nenos, na música, en torno a esas xuntanzas, non? Para min foi todo un aprendizaxe de morrendo e aprendendo. E tamén un pouco mover os marcos, non? Porque ali vivimos entre o río, cruzalo constantemente, familias que viven nun lado e traballan noutras, entón movimos un pouco, achallamos os cotos e movimos os marcos para entendernos. Eu coñezo moitas experiencias colectivas que correron ben. O simple feito de que existan, de que haxa unha xente que se reúna para facer unha cousa en común, normalmente é bo. Agora acabanseme de ocurrir o delito chamado Asociación para a Delincuencia, que teóricamente non é bo. O que pasa é que algunha na que eu participara generosamente sin intereses, pois non, porque non, eu non participo en moitos proxectos colectivos, o que, seguindo a metáfora de que pasa o barco e subeste, teñome subido a moitos barcos. A min a experiencia que máis me interesa actualmente, pola diversa que é, e por ser instantánea e desaparece e despois volve a aparecer, son toda a xente que agora chamanse brigadas deseucaliptizadoras, que son persoas que aproveitan o seu tempo libre para dedicarse a esa nobre misión, ou xente que decide facer unha vida nova de aldea,
relacionarse ca natureza de outra maneira, ter unha idea da natureza non extractiva, entón entre persoas que non se comprometen vitalmente hasta o punto de irse vivir ao medio do monte cas súas crianzas, pero que colaboran en parte e ademais escoller unha palabra que tan negativa como que empeza por deseucaliptizar, non? Que é unha palabra. O que pasa é que detrás do acto de retirar os eucaliptos da paisaxe e que é recuperar a diversidade, evitar a homoxeneidade da paisaxe, a beneficios extractivos, que unhas persoas van comprar un piso nalgúnha vila galega co diñeiro que lle dá os eucaliptos. O que pasa é que eu non estou a favor. Non estou a favor que compre o piso, pois non á costa de todos, non? Entón, este movimento colectivo é intermitente, que era a palabra que antes non me saía, das brigadas e a xente que está á volta, que non son únicamente organizacións ecologistas, sino moita xente con experiencias e que vincula eso á súa vida diaria, vincula eso ao sentido da soberanía do país, vincula eso a un tipo de educación onde a fala e o idioma é moi importante. Pois, estou pensando nos de Froxán de Lousame neste momento, pero ese é unha pequena célula de todo ese movimento. É un día actuei gratis para eles, creo que non me dá puntos como para decir participo nun movimento colectivo. Oliver Laxe preguntou pola coherencia. A min é o que máis me gusta da xente cando ten esa coherencia radical, outra palabra que tamén me gusta moito, radical que ven de raíz, non? Cando é unha coherencia coa túa esencia, non? E a miña pregunta sería que crees que che falta, sendo conscientes de que é moi difícil ser coherentes hoxe en día, en que cosas terías que ser máis coherente ou máis conectado co teu corazón, coa túa esencia? Eu fago o saúdo ao sol todas as mañáns e quedo lavado. A verdade é que é moi interesante que dixeras que na conversa deles saíra moitas veces a palabra coherencia, porque así permíteme a min destacar que na nosa non apareceu nunca. Entón, a coherencia é un mérito, un valor moral ou un valor vital moi valorado e é moi burgués, porque exixe que sexas dunha peza, que todo o que fagas responda a un plan central, a un plan triangular, que todo conflúe para unha cousa que é o teu ser. E eu penso que onde nós nos debatemos con eficacia e onde somos productivos é na contradición, non na coherencia. Eu estou como que totalmente de acordo contigo. Ti, definida habitualmente como muller poliédrica, que o es. E que volvemos un pouco aos talentos, o dos talentos ni escoller carreira. Non somos unha única cousa. É concepción monoteísta, pensar que existe unha solución, é un conceito banal, o dividendo debaixo do divisor, é unha historia perdida, a coherencia de grande pensador. Ela falou non moi ben xa, non sei se debemos continuar por aquí, pero a verdade é que aparece como palabra pedra. Eu chamolle palabras pedras as que usas para tirarlles á cabeza a alguén. Aparecen moitos debates e moitas discusións, tanto nos procesos políticos banais, vulgares, parlamentarios, están pedindolle coherencia a outro, non sei que, como nestes procesos teóricamente renovadores da política, o que se chamou a nova política, tamén se lle enchía a boca de papas que coherencia, e eu creo que temos que buscar noutro lugar, noutro territorio da túa acción vital e do teu pensamento que non sexa o de digo o mesmo que o ano pasado. Ademais que o tema de que o cambio é un motor neuronal. Entón, se non estás aí nese proceso... Sí. Antes de que saia un novo tema de conversa, aquí sí que vos despido, Estou agradecidísima de que veñerades os dous, os referentes. Espero que o pasarades moi ben. Moi ben. Espero que haxa outra edición con novas historias. Moi ben. E como quedamos ao principio,
Kiko conta, Uxía canta, eu, porque non sei bailar moi ben, senón xa facíamos a triada do desfrute do hedonismo puro galaico. Pero bailámonos. Ai, unha baila, que bonito. Leva 1000 aventuras sin alcohol. Así bailábamos na Habana. Ah, na Habana. Ali con Renesito de la Cruz, acordas? Ti crees que é formal que o director dun teatro se chame Renesito?